no carón dos seus corazóns. Eles e elas viñen de Vigo, son a Escola de Danza Media Punta, veñen de gañar no Campeonato do Mundo, ser subcampeóns e campeonas, e vamos facer 3 coreografías, pero a máis anecdótica deste concurso que se celebrado en Sitges, de onde veñen, é a súa versión da Muiñeira de Chantada polo prisma do hip hop. Pidovos, por favor, un forte aplauso, moitísima atención, que abrades ben os ollos, que presintades e sintades a danza, o baile e a ilusión e a emoción que esta xente miúda e non tan miúda trae a este escenario da Praza da Quintana. Moi benvidas e benvidos a este certame folk da Voz de Galicia. Graciñas. Galicia é o que vemos, a terra, o mar, o vento, pero hai outra Galicia que vai no sentimento. Galicia somos nós, a xente máis a fala. Se buscas a Galicia, en ti tes que atopala.